Ui, estás grabando? Ai, hola, son Mónica, son técnica de normalización lingüística do Concello de Ourense e este ano vou facer parte do xurado da sexta edición do concurso Youtubeiras. Que difícil é isto. A verdade é que estou encantada porque vou ter a posibilidade de ver un montón de vídeos en galego, as últimas tendencias, novidades, etcétera, etcétera. Que busco eu? Vídeos que me entreteñan, que me fagan evadir da realidade, pasar un tempiño agradable, aprender cousas, resolver aquelas dúbidas e aquelas cuestións así concretas do día a día. É algo que tamén valoro un montón, a parte da naturalidade e a espontaneidade e o cuidado da lingua. É que mosedes esa diversidade que temos no noso país. E sobre todo, que non me custe ver o vídeo até o final, eso é moi importante. Tamén que me faga estar pendente dunha nova publicación. Non vos agobiedes, tedes até o 15 de novembro que remata o prazo e podedes ver e consultar consellos moi útiles na página de youtubeiras.gal.